Querido Papá Noel, son un neno de Rubiáns. A miña aldea é moi bonita e gustame moito vivir aquí. O meu cole é unha chulada e molame moito vir aquí a clase. Facemos cousas moi chulas e non deixan de darnos premios. Sin embargo, hai algo que todos os meus amiguinos e eu desexamos máis que nada, e é ter os mesmos horarios que os coles de Vila García. Os meus amigos Noa e Iago tuveron que marchar do cole porque a súa familia non podía organizarse para sair traernos aquí. E outro día escoitei a mami e papi decir que Carla e Mauro tampouco estarán o ano que ven. Temos máis amiguiños pensando sacalos do cole, se ven que a cousa non mellora. Eu tamén o paso mal cando é a hora do comedor. Non podo comer tranquilo, cada hora teñen que traerme ao médico porque me doe a marrigola. Escoitei decir os maiores que os que teñen que cambiar nos horario din que necesitamos un autobús máis. E que un señor non quere recibir a ampa do cole para arranxar este lío. Eles sí que merecen carbóns, pero os meus pais din que non está ben pedir carbón a outros. Por iso, como ti podes conseguir calquer cousa, este ano te pido que nos traigas un autobús e que se podes, que lle digas os que mandan que nos cambien horario. Só quero seguir xogando na miña aldea cos meus amiguiños. Se o cole queda baleiro, a aldea tamén o fará. Moitos bicos. Xoel.